O investimento total da Deputación nestes dous treitos da rede viaria do Barbanza ascende a 673.000 euros. A actuación prevista en Boiro suporá a ampliación e mellora do tramo inicial da estrada de Cespón a Vidres. As obras adxudicadas á empresa Misturas Obras e Proxectos por importe de 480.000 euros estenderánse nun treito de 2 kilómetros. Ampliaránse os carrís a 3 metros, na actualidade son de 2,5 e dotarase de beiravías. O proxecto inclúe tamén a mellora do trazado, suavizando as curvas máis pronunciadas. En Lousame executarase a mellora da seguridade na estrada entre Porto Bravo e o Confurco, o seu paso por Aldea Grande. A obra foi adxudicada a Excavaciones e Obras Melchor, por importe próximo aos 200.000 euros. Ademais da ampliación da plataforma, procederase á construción dunha senda peonil nun tramo de aproximadamente medio kilómetro, co obxectivo de humanizar esta travesía. Está prevista ademais a colocación dunha tubaxe para a recollida de pluviais, cos correspondentes pozos de rexistro e arquetas, así como unha canalización para alumeado público.